Só Sanidade Pública retoma as mobilizacións. Farao este mércores ás 8 da tarde na Praza da Peregrina en Pontevedra, pero outros concellos galegos replicarán a concentración. Fan un chamamento á poboación para reclamar que se recupere a atención presencial nos centros de saúde. Simplemente con ver a un paciente, por os xestos da cara se poden detectar cousas que por teléfono non se detectan. Por palpar simplemente a barriga ou o estómago dunha persoa se poden detectar cousas que por teléfono non se ven. Entón, todo eso nos parece que, xa que estamos, non digo na normalidade, pero prácticamente na nova normalidade, si é fundamental e exiximos que se volva a atención persoal. Outras das súas demandas son a maior axilidade e transparencia na xestión das vacinas contra a COVID-19 e a contratación de persoal para reducir as listaxes de agarda na sanidade pública. Aseguran que a día de hoxe hai unhas 230.000 persoas en Galicia agardando algunha intervención ou proba. Los escasos recursos de los que se disponía hubo que emplearlos totalmente en la atención a los pacientes COVID. Esto lo entendemos, pero claro, lo que no puede ser es que esta atención vaya en detrimento de la no atención de otras patologías no COVID, que no desaparecieron del panorama. De cada 100 muertos en Galicia, 7 morreron de COVID, pero hay 93%, es decir, 93 de cada 100, que morreron de outras causas. Esas causas son fundamentalmente cancro, que chegan avanzados agora moitas veces por esta pandemia, enfermedades cardiovasculares, demencias, etc., que estemos un pouco esquecidas. Desbotan, ademais, dúas prácticas da Administración Autonómica. Por unha banda, derivar os pacientes aos centros privados. Pola outra, a concepción de todos os hospitais públicos como un único. Queremos que esos planes tengan un acomodo a nivel de área sanitaria, que cada área sanitaria haga su propio plan, ¿no? Pero el sistema no puede sostenerse normalmente en una anormalidad, que sea solo un único hospital, un único punto de atención. Y mucho menos si encima ese lugar pudiera no ser público, totalmente público, sino concertado, ¿no? Dende a plataforma animan a cidadanía a asistir ás concentracións deste mércores, insistindo ademais en que se cumprirán todas as medidas anti-COVID.